Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Hoxe toca mesa política cos deputados autonómicos porque a verdade hai bastantes asuntos que comentar. A ver se nos dá tempo a tocar todos. Así que xa imos presentar os nosos convidados no día de hoxe. Temos deputado autonómico do Partido Popular, Julio García Comesaña. Que tal? Moi boa tarde. Moi boas tardes. Por parte do BNG está con nos a deputada Alexandra Fernández. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. E por parte do PSDG, Carlos Lópezón. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. En primeiro lugar, porque a veces é un tema do que prácticamente temos novas a diario ou declaracións ao respecto, é a reclamación para que a Facultade de Medicina pois, se descentralice. Ademais de estar en Santiago, pois chegue tamén a Coruña, que foi o que reclamou a súa universidade, e a Vigo. Incluso houve un pleno a semana pasada no Concello de Vigo onde foi unánime a petición para esa Facultade de Medicina, aínda que con matices, porque cada partido defendeu unha postura algo diferente. Así que comeza este debate. En primeiro lugar, o Partido Popular, Julio García Comesaña. Bueno, pues en primer lugar, boas tardes de novo e moitas gracias pola invitación. Bueno, sobre este tema da Facultade de Medicina en Galicia, sobre a docencia de medicina en Galicia, eu quería antes de nada deixar un par de cousas claras, non? Ou insistir nelas. Por unha banda, que España é un dos países do mundo onde hai máis grados por habitante, non? É uns países onde as facultades de medicina, tanto no ámbito público como recentemente no privado, proporcionan máis graduados de medicina. A maior facultade de medicina de España está precisamente en Galicia, é a Facultade de Santiago, a Facultade do Sistema Universitario Galego, porque ata agora é así, é unha facultade pero que se desenvolve en varios centros, tanto sanitarios, en este caso nun educativo, que é a Facultade de Medicina de Santiago, e que, bueno, pues, esas 403 plazas que o que ten agora, bueno, son froito de un traballo consensuado entre as tres universidades, dende hai tempo, en particular dende o ano 2015, onde se acordou un modelo de reparto de alumnos. Como todo o mundo sabe, a docencia está descentralizada xa en algúns cursos, concretamente en sexto os estudiantes se reparten entre Coruña, Santiago e Vigo. Creo que foi un hito importante a mediados dos anos 2012-2013. Foi un paso importante para que Coruña e Vigo, neste caso, empezaran a ter estudiantes de sexto, non? Ahora, dende aquela, queda pendiente o reto de descentralizar tamén a parte de cuarto e quinto, que se compón de prácticas por unha banda, clínicas e teoría. Ese é o reto que temos por diante, pero, dende logo, o camiño que dende o Partido Popular defendemos é que ese acordo ten que desenvolverse, ten que avanzarse nesa descentralización de cuarto e quinto, e se finalmente, como pasou hai semanas, unha universidade como o caso da Coruña rompe ese pacto e reclama unha facultade, en ese caso, pois sí que tería sentido revisar, pero, dende logo, nós estamos no pacto de 2015 desenvolvendo completamente. Por completar datos, decir que o problema que temos, decía antes que non é un problema de grados, o problema que temos na sanidade pública en Galicia, en toda España, non é de grados, insisto, é de especialistas. E o dato é demoledor. O ano pasado, o Ministerio ofertou 9.000 plazas de formación sanitaria especializada e se presentaron 16.000, é dicir, máis de 7.000 alumnos neste caso, 7.000 graduados en España ou en outros países, non puderon optar a esa formación sanitaria especializada, non puderon facerse médicos de familia, por exemplo. Co cal, como digo, o problema non é de graduados, sino de especialistas. E logo outro dato importante, que tamén que telo en conta, que en Galicia a Facultade de Medicina, esas 403 plazas, alguén escoitaba outro día falar unha alcaldesa de que había 3.000 solicitudes. Non é certo. Esas 403 plazas que ten a Facultade de Santiago, a día de hoxe se cubren casi na mitade por estudiantes de fora de Galicia. O motivo non é outro que a PAU. As diferencias que hai da valoración da PAU no Estado, e aí nós sempre animamos a traballar non nun examen de PAU único, sino nun examen con criterios homogéneos que permitan que non haya estas diferencias. O problema que temos en Galicia para formarse os graduados é que os alumnos galegos que non superan certa nota se ven desplazados por outras comunidades autónomas que superan esa nota. Por lo tanto, aí hai que seguir traballando con o Partido Popular en homoxenizar os criterios da PAU para que non haya esa situación, non? Pero, insisto, fora desto, o sistema creemos que ten que avanzarse no sistema descentralizado, hai que avanzar probablemente máis todavía en plazas na Universidade de Vigo ou en plazas na Universidade de Coruña ou plazas da Universidade de Santiago, pero que desenvolven a súa actividade de prácticas, teoría ou docencia clínica nos hospitales galegos, en Coruña e en Vigo, pero tamén nos restos hospitales e institucións sanitarias que temos en Galicia, por exemplo, a atención primaria tamén. Alexandra Benega.
Antes de entrar nesta cuestión, eu creo que é importante facer unha anotación previa para mostrar a miña con máxima condena, repulsa e indignación polo intento de asesinato hai apenas uns días dunha muller en Castrelos. Estamos vivindo un momento onde se está intensificando a violencia machista. Levamos 2 asesinatos en apenas 2 semanas, con varios intentos de asesinato. E eu pregúntome que pasaría se estivésemos vivendo unha situación como a que se está vivindo, se falásemos de outros temas que non fosen ligados ao ámbito da muller, se falásemos de drogas, se falásemos de outras situacións de terrorismo que non fose machista, non? Pois que estaríamos todos tendo claro que estamos nunha situación de emerxencia que necesita dunha resposta, pois, de tomar, asumir que esta é unha situación de crise, non? E nos exiximos que a Xunta, como máxima responsable en materia de igualdade no noso país, asuma responsabilidades nesta materia, que tome, que convoque un comité de crise para avaliar a situación, sabendo ademais que a situación se vai agravar de cara ao verán, porque é habitual que a violencia machista aumente no verán, que revise protocolos e que se aumenten os recursos dispoñibles. Eu creo que a situación é moi grave e non podemos ter unha Xunta de Galicia que mira para outro lado e que incluso, ademais, o que está facendo é incluso facerlle dano á loita contra a violencia machista cando ten un acusado de agresión sexual, un conselleiro acusado de agresión sexual, imputado, e o que fai a Xunta de Galicia, o presidente, é, pois, primeiro de todo, despedilo con honores, despois, presumir casi que a invalidar a víctima e incluso chegar a filtrar a súa identidade. Entón, creemos que é moi grave a posición que está mantendo a Xunta de Galicia en cuanto á violencia machista, que non está tratando, non está abordando con seriedade e incluso está dando marcha atrás. En cuanto á cuestión do grau de medicina, Nós creemos que é importante sinalar que xa hai un acordo atinxido no ano 2015 no que se falaba da descentralización da docencia de medicina, e é importante, primeiro, porque é un acordo de todas as universidades e nos entendemos que o sistema universitario galego ten que entenderse de forma coordinada e non como unha especie de loita entre diferentes universidades, sino que ten que partir dunha coordinación e complementariedade para precisamente robustecer o sistema universitario galego. E segundo, porque medicina tamén ten unhas singularidades, esa carrera ten unhas singularidades onde non é fácil poñela de cero a funcionar. Nos creíamos que ese acordo de descentralización iba a permitir ir creando un corpus docente que permitise a Vigo, de cara a unha reestruturación do mapa de titulacións, estar nunha posición de partida moito mellor do que pensar en por a funcionar ese grau partindo da situación actual, que é que o Partido Popular non desenvolveu ese acordo de 2015, non o fixo efectivo, leva 10 anos mirando para outro lado en cuestións nas que hai un acordo de todas as universidades galegas, mentres que, por outra parte, o que sí que vemos é que está acordando coas universidades privadas a creación de títulos incluso que van en contra da propia legislación. Carlos López Font, PSDG. Sí, bueno, yo desde el Grupo Socialista, evidentemente, adherirnos a la preocupación por la violencia de género. Esta mañana estábamos en un minuto de silencio por el asesinato de Coruña y, evidentemente, denunciar que el presidente de la Xunta de Galicia tuvo una gran oportunidad de dar explicaciones en el Parlamento sobre la situación de la imputación o presunto implicado de un consellero. Es un mal ejemplo y evidentemente creemos que perdió una oportunidad muy importante en este sentido. Entrando en el tema de la universidad. El tema de la universidad, evidentemente, ciertamente quiero decir, celebramos un pleno sobre este tema. Celebramos un pleno a instancias de una propuesta del alcalde. Y si bien es cierto que debemos de congratularnos, el que fue aprobado por unanimidad, no es menos cierto que las intervenciones que se produjeron y las que se acaban de producir ahora por parte del Partido Popular y por parte del BNG denotan diferencias importantes. Por lo tanto, celebramos el acuerdo, pero hay que recordar que la Universidad de Vigo tiene 35 años. La Universidad de Vigo, como decía el alcalde el otro día en el Pleno, fue creada a instancias de la política por el presidente socialista Fernando González Lasse. Y cuando se iba a celebrar el Pleno de Medicina, el primer rector de esta universidad, bien querido Luis Espada, nos mandaba unas notas haciendo una cronología de lo que había sido la constitución de la Universidad de Vigo y que ya
el grado de medicina formaba parte de la reivindicación en aquel momento. Por lo tanto, este no es un tema que venga nuevo o que se haya inventado alguien, sino que esto simplemente forma parte ya de muchos años atrás, de 35 años. La Universidad de Vigo tiene 68 titulaciones. Es ciertamente reconocida en el ámbito académico y por lo tanto no se entiende el que la Universidad de Vigo no tenga el grado de medicina. En el pleno recordábamos que hay 22 ciudades con menos población que la ciudad de Vigo que tienen facultad de medicina. Desde Valladolid, muy similar a Vigo, que tiene 297.000 habitantes, a Huesca, que tiene 55.000. Y ahí hay una relación de ciudades que tienen facultad de medicina. Por lo tanto, nosotros, la propuesta que realizó el alcalde al Pleno y que ciertamente fue aprobada por unanimidad, lo que reclama es una universidad para Vigo. No queremos ajustes, no queremos, lo han dicho los portavoces de PP y de BNG, descentralización. No. Lo explicaba muy bien el alcalde. No tiene ningún sentido el que haya un título de medicina desde la Universidad de Santiago, que se descentralicen determinados cursos y determinadas prácticas clínicas y demás, y cuando el alumno ha finalizado la titulación, el título sea de la Universidad de Santiago. Por lo tanto, yo quiero poner aquí de manifiesto el que fenomenal que tanto los concejales del BNG como los concejales del Partido Popular apoyasen la postura del alcalde, pero claro, aquí hay matices y aquí hay posturas que no se corresponden con lo que se aprobó en el Pleno. Y por lo tanto, no queremos ni ajustes, no queremos ni descentralización. Lo que queremos es una facultad aquí porque ciertamente, primero, hay infraestructura, hay profesionales, hay una docencia importante que se puede impartir desde la Universidad de Vigo y lo que queremos ciertamente es un título propio que se tiene que corresponder con algo que se demanda en esta ciudad y que no hay por qué negarla. Entonces, conclusión que vuelvo a reiterar porque es importante el que lo apoyásemos los 27 concejales, pero que quede muy claro aquí que ni PP ni BNG están en la misma posición que la propuesta que hizo el alcalde al Pleno, que fue aprobada, pero que era muy nítida y muy concreta. Creación del grado de medicina en la Universidad de Vigo. Quenda de réplica, Julio, Partido Popular. Muchas gracias. Bueno, en primer lugar, por supuesto, sumarme a ese reconocimiento, a ese intento de víctima que hubo aquí en Vigo e tamén, por supuesto, desta mañán que tuvemos onte pola mañán ali no Parlamento de Galicia sobre a víctima da Coruña. Por supuesto, todo se pode decir en contra da violencia sexual neste caso, pois xa está dito polo Grupo Popular. A min chama a atención que a diputada do Bloque saque este tema agora, non este, que por suposto me sumo, pero sí que volva ao pleno pasado, só lle falta sacar a foto da vergonza, que foi o que sacaron en todas as intervencións. Eu pensaba que hoxe, con todo o que lle caiu o PSOE e os seus socios do Bloque en Madrid, non iban a falar dese tema. Eu, señora Fernández, si quere vostede falar de trato vexatorio ás mulleres, de persoas que despois de salir en público os seus tratos, xa non digo laborales, de contratación de persoas que van a traballar, senón o que fixo, o que dixo de mulleres, ese diputado aínda do Partido Socialista, pensaba que hoxe vostede non iba a sacar o tema. Si quere sacalo, eu encantado de falar do trato vexatorio do Grupo Socialista no Parlamento, no Congreso dos Diputados, con algún diputado concretamente, e o apoio do Bloque a ese Grupo Socialista. Falando xa da facultade. Bueno, mire, a proposta do alcalde de Vigo sale por imitación da proposta do Concello da Coruña, de original nada. Eu vou dicir, mire, eu levo traballando en sanidade 30 anos, e teño que decir que en líneas xerais en Vigo nunca hubo petición de Facultade de Medicina, máis alá de algún entorno universitario moi concreto, pero nunca hubo no propio hospital. Os traballadores do Hospital de Vigo, da Sanidade de Vigo, sempre estuveron traballando coa Facultade de Medicina en ter un sistema que temos agora. Decía a señora Fernández que o PP non fixo nada en 10 anos. Bueno, pois o mellor o fixo o Bloque, non? Levamos 10 anos traballando por un sistema complexo de unha titulación compartida, efectivamente, entre varios centros sanitarios e con unha institución académica que o lidera.
Temos profesores da Universidade da Coruña que poden dar clase na Facultade de Medicina de Santiago, temos traballadores do Hospital de Vigo que forman parte da Facultade de Medicina. Este é un reparto consensuado. Por certo, o mesmo reparto consensuado que hai con enxeñería ou con arquitectura. Ou ahora falamos entonces de que a arquitectura tamén se monte en Santiago ou en Coruña, ou que aquí teñamos arquitectura. Eu creo que os galegos vivimos a carreira por ter todos os aeroportos, por ter todos os pabellóns, e precisamente no ámbito universitario creo que hubo moito sentidiño, e nomeadamente na Facultade de Medicina. Eu non sei se os señores socialistas, en este caso, coñecen os requerimentos para ter unha Facultade de Medicina. Non é o requerimento para ter outro tipo de facultades. Hai que ter profesores, médicos que traballen en servicios clínicos e que estén acreditados pola NECA. Sabe o Partido Socialista cantos profesores acreditados hai en Galicia para ter unha, dúas ou tres facultades de medicina? Eu vou dicir eu. Se non temos cuidado, o mellor non temos nin para unha sola. Os requisitos para ter profesores acreditados son moi especiales. Efectivamente, teñen ido mudando e agora hai máis posibilidades, pero realmente temos un problema grave de manter esa facultade que temos en Galicia ahora mesmo. Por lo tanto, eu creo que esas actuacións unilaterais do rector da UDC, que afortunadamente non foron seguidas polo rector da UVigo, afortunadamente, se mantén ese criterio de intentar, cos recursos que temos, sacar o mellor resultado posible desa docencia de medicina tan importante, por suposto, e creo que o camiño correcto, insisto, é seguir traballando, señor Fernández, non empezar a traballar nese acordo de 2015. Alexandra Benega. Bueno, creo que é urxente, é unha situación de emerxencia que nos están matando. Dúas mulleres asesinadas en apenas 15 días. Como non imos falar desto? Eu que pregunto eu, se estivésemos falando de outros tipos de asesinatos, non o traeríamos enriba desta mesa entendendo con unha urxencia e unha prioridade? Pois claro que é urxente falar desto. E a Xunta de Galicia non está facendo o seu traballo para loitar contra a violencia machista. E o bochornoso é que ni siquiera dese resposta cando as agresións sexuais tocan de cerca a Xunta de Galicia e tocan directamente o Consello da Xunta. E vostede dixo que xa se deron as explicacións pertinentes no Pleno. Non se deron explicacións. Ustedes. Rueda, nos pedimos as explicacións. Vostedes dixeron que non as daban. Rueda negouse a comparecer nese Pleno e a comparecencia da conselleira responsable de Igualdade foi bochornosa, eludindo toda contestación e mirando para outro lado, ninguneando a víctima. Foi realmente bochornoso. Vostedes están indo en contra da loita contra a violencia machista. E en cuanto á posición de Caballero, bueno, creo que ademais da posición do alcalde tamén habería que escoitar cal é a posición da propia Universidade de Vigo, que terá tamén algo que dicir nesto, e creo que unha voz suficientemente, que ten un peso suficiente como para escoitala. E o que di o reitor da Universidade é que non é razoable que no curto prazo haxa dúas universidades máis que dean medicina, que o máis responsable sería comezar por unha aposta pola descentralización cunha facultade única, que hai outras alternativas antes de explorar esa creación de dúas novas facultades e que hai que seguir traballando nese pacto de 2015. Este é o que di o reitor da Universidade, que digo eu que algo saberá tamén de pôr en marcha a facultade, non? Nos estamos sinalando que non é tan fácil poñer de cero a funcionar esa facultade e que a descentralización, comezar a dar cada vez máis cursos en Vigo, porque ahora mismo só cuarto, quinto nos está dando en Vigo, entón, comezar a dar eses cursos permitiría ir ampliando o corpo docente, que non é fácil constituílo, para que cando se abra realmente o debate sobre o mapa de titulacións, poidamos dar un debate onde Vigo teña máis peso. O que quere facer Caballero é un xogo de imposibles, non? Xogar ao titular, a confrontación e, ao final, na política estéril. Porque de que vale situar o debate en todo ou nada cando sabe que o todo non é factible? Non sei o que decimos é ir dando pasos para que para xa Vigo imparta cada vez máis docencia, ir gañando peso e de que cara a ese debate Vigo estea nunha posición mellor. Eso é a política útil. E claro que hai matices. Nos presentamos unha emenda no debate dese pleno onde falábamos da execución efectiva dese acordo de 2015, onde tamén reivindicábamos a revisión do mapa de titulacións en liña co que defende tamén o reitor da Universidade, que non se permita tamén a apertura dunha facultade de medicina privada, porque sabemos que a banca ten varias xa
líneas no ámbito sanitario e que é posible que a Xunta de Galiza nesta concorrencia mutua que teñen sistematicamente coa banca e coas universidades privadas poidan facilitar a creación dunha universidade privada, que eso non se permita por parte da Xunta de Galicia e, por suposto, que aumente a financiación da Universidade Pública Galega, que é algo que tamén están reclamando de todas as universidades. Remata este bloque, Carlos Pesedega. Bueno, reiteramos la petición de que el Gobierno gallego dé explicaciones sobre la imputación del consellero. Yo me quiero quedar ahí porque lo reiteramos en el pleno anterior y quiero afirmar categóricamente, señor Comesaña, que condenamos cualquier postura denigrante con relación a las mujeres, con personas que hayan podido tener carné socialista. Las mujeres se sienten avergonzadas, pero yo como hombre también me siento avergonzado de esas manifestaciones. Por lo tanto, a los militantes y cargos públicos socialistas no nos computa lo que han dicho y lo que han hecho determinadas personas que hayan podido militar en nuestro partido. Como tampoco les ha ocurrido a ustedes en casos de corrupción y demás. Universidad de Vigo, claro que es una reivindicación de la ciudad y claro que el alcalde siempre lo reivindicó y está la hemeroteca ahí. Cuando fue el pacto del 2015, el alcalde estuvo en contra. ¿Había una buena voluntad por parte del rector? Pues seguro que sí, pero es cierto, y ahora lo reconoce todo el mundo, que no ha habido ningún desarrollo ni ninguna evolución de ese acuerdo. Por lo tanto, es totalmente cierto el que esta ciudad, como dice Luis Espada, reivindicó el grado de medicina desde el primer momento. A ver, titulaciones duplicadas, triplicadas y cuadriplicadas las hay en las universidades de Galicia. Por lo tanto, no estamos descubriendo absolutamente nada. Y, señora Fernández, no es un tema de que el alcalde busque titulares. Lo que sí es cierto es que esta ciudad quiere una universidad de medicina. Y el problema, y tienen que tragarse, si me lo permiten así, la contradicción, tanto el señor Comesaña como usted, es lo que votaron sus concejales, porque lo que votaron al final es una universidad para Vigo. ¿Y sabe, señora Fernández, por qué tuvo que votar el BNG a favor de la propuesta del alcalde? Porque ese día, esa mañana, en el periódico, el rector de la universidad decía que si a Coruña se le da el grado de medicina, él también lo va a pedir a Vigo. Por lo tanto, esa enmienda que el BNG presentó en el Parlamento, si me permiten la postura coloquial, la frase coloquial, se la tuvo que tragar con patatas y votar a favor. Y por lo tanto, lo que se decidió es que tiene que haber una facultad de medicina en nuestra ciudad. Y no hay ningún motivo para que no la haya. Evidentemente será una cuestión de requisitos, será una cuestión de desarrollo de grados, será lo que sea, pero evidentemente esta ciudad lo que reclama es esa facultad de medicina, porque el convenio del 2015, concluyo, porque el convenio del 2015 lo único que hizo fue, hablo del caso de Vigo, fue sentenciar a Vigo para que no tuviera su título. Y esta contradicción de que se descentralice la docencia para que al final el doctor en medicina tenga en su casa el título por la Universidad de Santiago, hombre, se lo tendrán que explicar a la gente, porque los que quieren, jóvenes, chicos y chicas, estudiar medicina, desde luego que no lo entienden. Deixamos este asunto, pasamos a falar de quizáis o principal problema agora mesmo dos españois, dos galegos, como é a vivenda, porque aquí vemos tamén diferentes titulares e diferentes noticias con lle pode sorprender, porque hai unha necesidade, evidentemente, de construcción de vivenda pública, vivenda de protección oficial. Hai uns días escoitábamos o alcalde pedir ao presidente do goberno que transferir as competencias de vivenda porque a Xunta rexeitou participar nun plan estatal para obter fondos para a construcción de vivenda pública. Tamén, por outro lado, a conselleira de vivenda reclamando a convocatoria da conferencia sectorial para abordar temas como a subida de prezos e como actuar dende as diferentes administracións. E que, como é un pouco lioso, entendo que a xente tamén quere entender ben o que opina cada un, pois para iso temos aquí este bloque que toca abrir ao BNG Alexandra Fernández.
Bueno, primeiro de todo, compre sinalar que as competencias en materia de vivenda son exclusivas da Xunta de Galiza. O problema é que a Xunta de Galiza durante os últimos 16 anos o que se dedicou é a dinamitar completamente a política de vivenda. No bipartito, cando o BNG ostentaba precisamente a Consellería en materia de vivenda, estábamos falando de que se facían 4.000 vivendas protegidas por ano. Co Partido Popular houve anos onde se realizaron 2 vivendas protegidas no noso país. Creo que a comparativa é unha mostra evidente de cal foi a acción do Partido Popular nestes anos, pero que ademais de non facer esa vivenda protegida, tampouco planificaron para intervir sobre o mercado de vivenda, estánse negando a planificar e limitar os pisos turísticos, tampouco queren facer unha declaración de áreas tensionadas para limitar os prezos dos alugueires e tampouco teñen medidas efectivas sobre a vivenda baleira. A única gran medida do Partido Popular é sempre esa chamada a baixar impostos para quen especula coa vivenda, como veñen de aprobar hai apenas uns meses. E isto que provoca é que ainda sexa máis rendible especular, é dicir, crear unha especie de efecto chamada a entender a vivenda como un investimento por riba dun dereito. E a todo este contexto de malas políticas do Partido Popular hai que sumarlle unha crise, unha burbulla inmobiliaria que ten unhas características moi especiais, porque a anterior estaba asentada na idea de nova construción, venta e endebedamento, pero ahora estamos nunha nova burbulla que ten características distintas, unha burbulla baseada no aluguer, onde os grandes inversores compran vivenda que xa está construída para alugar a precios desmedidos e onde cada vez menos persoas acumulan máis patrimonio. Entón estamos vivindo esa burbulla de aluguer, crea unha triple crise de vivenda, unha crise de accesibilidade, porque as persoas con menos recursos son as que teñen que alugar, sí ou sí, non teñen opción a comprar, e, por tanto, as máis damnificadas polo aumento dos alugueres, unha crise de emancipación, porque tamén son os novos que alugan, e unha crise tamén, incluso do paradigma, de que un traballador pode chegar a ter unha vivenda en propiedade. E as receitas do Partido Popular xa sabemos cales son. Seguir con esa baixada de impostos, e o que estamos vendo é que non están resolvendo nada, sino que a crise cada vez é máis grave. E tampouco aumentar a oferta é unha solución única, porque nunca houbo tanta vivenda como agora e nunca foi tan difícil acceder. Temos que cambiar esa estrutura do mercado inmobiliario para facela máis accesible. Por eso necesitamos unha intervención pública cunha abordaxe integral na planificación do mercado inmobiliario. O problema desto é que os gobernos locais non teñen o seu alcance facer esas reformas, é unha competencia da Xunta de Galicia. Non poden porque non teñen os recursos nin as medidas. A Lei de Bases de Réxime Local di claramente que un concello que pode promover e xestión vivenda de protección pública, conservar e rehabilitar a edificación e facer algunhas cuestións de disciplina urbanística. Pero todo nesto no que estamos falando de intervir sobre o mercado inmobiliario non ten competencias un concello. E nós o que instamos é que a Xunta de Galicia dunha vez por todas asuma as competencias e faga política de vivenda neste país, porque non a quere facer. E pola banda do Concello, que sí que lle recordamos a Caballero, é que no que sí que ten competencias, que son estas cuestións que acabo de apuntar, precisamente nestas non está facendo nada o Concello. Entón, a nós o que nos parece un pouco paradóxico é que se reclamen agora unhas competencias da Xunta, que efectivamente nos denunciamos que non as están exercendo, pero que estén exercendo unhas competencias cando nas que sí que teñen competencias non as exercen, como, por exemplo, declarar un mercado tensionado ou, por exemplo, limitar os pisos turísticos ou crear un organismo para a promoción de vivenda pública. Por que neso que o Concello sí que ten competencias non o fai e por que a Xunta de Galiza fai deixación de funcións? Díganos por que a situación é cada vez peor. Eu pregúntolle ao representante do Partido Popular por que a situación é cada vez peor e peor a pesar das súas políticas. Carlos López Font, PSDG. Bueno, cuando se le pregunta a las gallegas y los gallegos cuál es su máxima preocupación, la máxima preocupación es la vivienda. Y en las últimas encuestas, la vivienda ha adelantado a la sanidad, que ya es mucho decir. Por lo tanto, estamos ante el principal problema que tiene la ciudadanía, el principal problema para los jóvenes para poder proyectar su proyecto de vida, valga la redundancia, y por lo tanto hay que recordar, bueno, esto sí, que la competencia es de la Xunta de Galicia. Claro, hacer el discurso que es la competencia de la Xunta de Galicia para terminar la intervención como la señora Fernández hablando de todas las cuestiones que le reclama al Ayuntamiento, pues le recuerdo, señora Fernández, que los pisos turísticos están contemplados en el PSON recientemente aprobado, que estamos con el desarrollo de la construcción de 200 viviendas en Santa Cristina y sobre todo, lo que habría que decir y convendría que lo dijésemos todos, es que desde el 2009 hasta este momento
la Xunta ha construido, el gobierno del PP, 62 viviendas en esta ciudad en suelo cedido por el ayuntamiento. Pero claro, de lo que se trata es de construir vivienda, aparte del problema del alquiler. Y últimamente lo que se ha dado es... para nosotros es una postura hipócrita la que ha mantenido el presidente Rueda desde el discurso de investidura, centrando todo el tema en vivienda, porque se ha dado cuenta que esa era la preocupación cuando no habían hecho nada en 15 años. Pero claro, esa preocupación se vuelve en mentira cuando llega la hora de la verdad. Conferencia de presidentes. Pedro Sánchez ofrece 7.000 millones para construcción de vivienda. Ampliar el plan de vivienda del 2025 al 2028. Y resulta que llega el presidente Rueda a esa conferencia de presidentes y no acepta la propuesta que se le hacen. Pues mire, la propuesta que se le hacía era ni más ni menos que el Gobierno central aportaría 380 millones de euros a Galicia para construir vivienda. Y esto lo ha rechazado el presidente Rueda. Esto podría suponer a nivel de Galicia 4.000 viviendas nuevas. ¿Por qué, señora Fernández, ha reclamado el alcalde la reivindicación de que se transfiera o de que deje hacer la Xunta de Galicia? Precisamente por su inanición, porque claro, resulta que a ese ofrecimiento que hace el Gobierno central, Euskadi, Navarra, Canarias y Asturias, 4 comunidades con partidos políticos diferentes, sí aceptan ese ofrecimiento del Gobierno central que permite hacer vivienda. Por lo tanto, estamos ante una situación en la que es conocida que la actuación del Gobierno de Rueda es confrontar con el Gobierno de España en beneficio de Feijóo. Era muy significativo el titular del otro día de la prensa en el que decía: Rueda convierte el Parlamento de Galicia en el ariete contra Moncloa, porque estamos 3 parlamentarios aquí y resulta que el casi 60% de lo que aprobamos en el Parlamento es a instancias del Partido Popular, pidiéndole a Moncloa, criticando a Pedro Sánchez. Da lo mismo que hablemos en el Parlamento de Vivienda que de otra cuestión. Por lo tanto, viniendo a Vigo, la apuesta del Gobierno municipal, la apuesta de Abel Caballero como alcalde es en favor de la construcción de vivienda y de desarrollar ámbitos. Ahora, eso sí, evidentemente se le reclama a la Xunta de Galicia el que asuma sus competencias. Mañana, no sé si es mañana o es en el día de hoy, viene el presidente Rueda otra vez a Navia. Ha venido la conselleira 20 veces y resulta que desde que dejó el gobierno Emilio Pérez Touriño no se ha construido ninguna vivienda en Navia y ahora... Ten que terminar, por favor. Concluyo. Y ahora se están volcando que parece que van a hacer miles de viviendas. Por lo tanto, de lo que se trata es, en esta cuestión en concreto, lo que se le pide al presidente Rueda es que apueste por lo que ofrece el Gobierno central en ese sentido. Y resulta que ha rechazado una importante inversión. Incomprensible. Julio, Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, eu vou a, efectivamente, falar dun dos problemas que máis ocupa aos vigueses e as viguesas e aos galegos, que efectivamente toda a vivenda, non? Pero vou aproveitar para, bueno, pues, atacar algún mantra que precisamente dese lado da mesa se repite constantemente, non? Aquí se acaba de decir que a Xunta non fixo nada pola vivenda en non sei cantos anos. Bueno, acaba de decir ao señor Font que foi o presidente Touriño o que rematou Navia. Mira, xa yo dixen algunha vez en comisión, Navia, o polígono de Navia, que supoño que todos os que nos escoitan asocian Navia con promoción de vivenda pública fundamentalmente, foi desenvolvido polo goberno Fraga. Rematouse o polígono no ano 2005, xusto no verán, e curiosamente as primeiras vivendas as entregou o señor Touriño en xuño de 2005. E o que fixo Touriño en eses 4 anos foi entregar as vivendas que se lanzaran dende a iniciativa do Partido Popular, naquele caso co goberno Fraga. Señor Font, estánse a facer 1.600 vivendas en Navia ahora mesmo, 1.600, exactamente as mesmas que o SEPES lle ofreceu a moitas cidades de España, curiosamente ningún a Vigo, sin que Caballero dixera nada. As mesmas 1.600 para toda España se están facendo pola Xunta de Galicia en Navia. E si, en Navia, esas vivendas teñen que ter uns accesos e o que ven a inaugurar o presidente Rueda é o acceso a esas vivendas. Señal inequívoca de que se está a traballar en Navia, polo tanto non sei por que lle molesta, tendría que estar contento de que o señor presidente Rueda viñera unha vez máis a dotar a Navia aínda máis de estructura e de vivenda, non? Bueno, eu creo que
En vivenda, o Partido Socialista está totalmente desacreditado, non é máis que recordar os miles de anuncios, digo miles porque eran miles de vivendas, os que anunciaba o señor Sánchez, non? Unha axencia pública para construir vivenda no último Congreso de Sevilla en decembro, os pisos da Sareb, onde están os pisos da Sareb que o señor Sánchez ofrecía, non? Bueno, creo que os anuncios son múltiples e repetidos e todos valeiros, por suposto, non? Creo que o señor Sánchez estaba a outra cousa. Evidentemente temos un problema grande coa vivenda, pero un fundamental, por exemplo, a vivenda baleira. En Vigo hai 13.000 vivendas baleiras. Por que hai vivenda baleira en Vigo? Ou ata 500.000 que se fala que hai en Galicia. Aquí non se fala absolutamente nada da lei de alquiler, da inseguridade que teñen algúns propietarios cando alquilan as vivendas. Sole que preguntarlle a xente que ten unha vivenda baleira, por que a ten baleira? E aquí o Bloque e o PSOE nunca dicen nada. Bueno, sí, agora o PSOE acaba de anunciar 150.000 euros para que para 20 vivendas. Das 13.000 baleiras que hai en Vigo, vamos a intentar arranxar 20 vivendas. E claro, falando de vivenda pública en Vigo, bueno, que claro, a historia está aí. Podemos fazer un recordo do que o Partido Socialista fixo cando chegou ao Concello de Vigo co Plan Xeral de Ordenación Urbana, que o retrasou todo o que pudo, un plan que estaba prácticamente listo, ata o punto de que cando finalmente o aprobou, o Supremo o tumbou, porque pasara moito tempo. E por que fixo eso o Partido Socialista? Porque o que non quería era que ese pexón se desenvolvera e aqueles polvos puxeron estes lodos. Canta vivenda pública fixo, señor Caballero, neses 18 anos? Por que no outro día, nese acto de autobombo, non falou das vivendas públicas que ten feito? Cantas ten feito o Partido Socialista en Vigo en todo este tempo? É moi fácil, cero, absolutamente cero. Agora están cunha promoción, non? Mire, a Xunta de Galicia ten 1.600 en Navia, ten o Ofimático e en Ramonieto proxectos. E vai seguir así. E, por outra banda, está traballando co tema das vivendas turísticas. Galicia é a primeira comunidade autónoma que ten unha regulación específica das vivendas turísticas. E falan, tanto, en este caso, o Bloque Nacionalista Galego como o PSOE, da área tensionada. Bueno, é que está clarísimo. Se un concello quere a declaración de área tensionada, que o pida. Isto dixo a Coruña, estuvo dándolle voltas, 40 voltas ao tema da área tensionada, finalmente a pediu e a Xunta, cando cumpliu a documentación, yo concedeu. Pois, se o Concello de Vigo quere declarar tensionada, que o faga. Dende logo, nós no particular creemos que non é a solución. Os sitios onde se declarou a tensionada, o único que produzo foi que disminuiu a oferta de pisos en aluguer fundamentalmente. Por lo tanto, creo que eleccións de vivenda pública, pois nin o PSOE nin o Bloque pode darlle moito ao Partido Popular. Evidentemente, as cousas están complicadas. Hai que recordar que no ano 2008-2009 tuvemos a famosa crisis do ladrillo e, hombre, evidentemente, eso resentiuse a construción de vivendas. É obvio, en todo o mundo. Pero, dende logo, esas 1.600 vivendas que están facéndose en Navia ahora mesmo son un exemplo constatable de que a aposta da Xunta de Galicia ahora mesmo é a vivenda. Temos que facer un alto no camiño e logo seguimos coa quenda de réplica e seguimos comentando a vivenda este problema.